Ola, buenos días. Vou levarvos a visitar o Pazo de San Sadurniño, que está situado no centro de San Sadurniño. Ten uns xardís que ten árboles centenarios, por exemplo, xa un anolio, pero ten varios. Tamén ten estanques de auga. É moi bonito. E a min gustaríame, pois, desde o final, gravar para arriba o que é os jardines. Desde o Pico de Ferreira cara ao norte, que se ve toda a miña parroquia, é un lugar que, bueno, sempre fun de novo cando andábamos con 15 anos nas motos. Principalmente era porque era divertido subir na moto, que antes era un camiño de terra que tiñas que andar apartando nos toxos e tal, e, bueno, xente de pueblo somos así de argalleiros coas nosas formas de pasalo ben. E sempre íbamos nas motos un grupiño de xente e subíamos hasta arriba de todo, e nos sentábamos ali nas rochas a falar ou a contar algún conto e tal, e sempre víamos sempre mirábamos ali cara ao norte, que se vía toda a parroquia, que se vía a Riboira, se vía Chao de Lama, se vía Soutullo, e sempre foi o meu lugar así de San Sadurniño que me gustaba, porque representa casi todo onde nacín, onde vivín moitos anos, a miña forma de ser, toda a miña xente está aquí. Sempre foi así un sitio moi placentero, sobre todo con bo tempo. Con mal tempo xa non se está tan ben, porque sempre fai bastante vento, pero sí que é moi especial. A miña visión, desde así de la distancia, sería, pois, máis ou menos situando a cámara nestas rochas hacia o norte, terías que coller todo o que son a parroquia de Lamas, que é o meu lugar natal. Desde así co horizonte máis ou menos na mitad da cámara, pillarías desde casi Prospes hasta Soutullo, que é onde vivo actualmente. Está todo, está a Riboira, está o Chao de Lamas, está Tramborríos, está o Fabal, está o Rapadoiro, vese todo, absolutamente todo Lamas. Pois ali tamén a miña familia, ali cerca xa da zona onde vivo, en Soutullo, tamén temos uns terreos que están sempre plantados de eucaliptos, que ainda que a mí non me gustan un carallo que son estes árbores que parece que están destrozando todo o paisaxe de Galicia, porque non son autóctonos. Pero, bueno, son explotacións que sempre están aí, que de vez en cando, de cada 10 anos, unha cosa así, están aí para cortalos, leválos ás madeireiras, e sacar algún cartiño, que tamén está ben. A min o que me gusta é a fervenza de Naraío. Gústame porque é moi bonita e me gusta porque como cae a auga desde arriba, desde moi arriba. E porque hai unha charca que ao fondo hai de 5 metros. E ya está. Unha lenda dice que había un monstro que de vez en cando tiñan que darle desde moi arriba unha cabra, unha ovella para alimentarse. E da leyenda non me sei nada máis. Cando se acababa o colexio, xuntábamos aquí todos os rapaces, e naquela época teño que decir que en Ferreira éramos 46 pequenos, entre os 7 e os 14 anos. Entonces, como comprenderedes, o único sitio que había para bañarse eran dous, un era a presa de Bañobre e outro era a presa de Manolo, ao carón do Miño dos Carballos. Entonces eu teño este sitio como un lugar emblemático, e máis, cando era pequeno, pois tamén teño unha anécdota que contar, porque eu non sabía nadar. Entón, no medio da presa había un carballo cortado, que estaba máis ou menos á altura da auga, e eu tirábame de cabeza desde a muralla da presa, e buceando, gateando por debaixo da auga, subía polo carballo arriba. Pero nunha vez non cheguei ao carballo, e acórdome que había un rapaz un pouco máis maior que min, que chamaban Pepe do Seixo, José Anidos, e gracias á súa perspicacia veu que eu que orgullaba moito para arriba, e foi e botou un mamba aos pelos e sacoume para arriba.
Bueno, isto é anecdótico, pero a verdade é esa. O meu sitio favorito de San Sadurniño é a piscina de San Sadurniño, que está en Currás. Eu levo indo a esa piscina desde os 3 anos. De onde me gustaría vela e todo eso é dende as gradas do campo de fútbol de San Sadurniño, que desde aí se me apetecería tirarme de cabeza á piscina. Cando estou na piscina, xogo cos meus amigos, falamos, merendamos, vamos ao parque que hai ao lado, vamos ao campo de fútbol cando está aberto, cando hai partidos. A pena da piscina é que non hai nin tobogán, nin se pode tirar de cabeza, nin hai trampolíns, pero o que mola da piscina é que hai un campo para atrás, onde ali podes comer e todo, hai socorristas moi bons, que se portan moi ben coa xente. No inverno me gustaría meterme, pero a auga está moi sucia, e, bueno, está toda verde, a pena é que chove, fai frío. Por favor, señor alcalde, cubra a piscina de San Sadurniño. Córtase.
Grazas, machos. Eu virei unha pila de veces. Eh? Pois me daba non sei que mirar. Que de empresa, eles. Eles acaban agora as 7. Ou as 6 e media, non sei para lá. E teñen que deixar isto listo hoxe. Aí sí. Si, porque mañá xa non ven. Por que? Porque non cobran, xa. No, porque en teoría só queda quitar aquilo, pero ahora teño que regar eu. E xa irei facendo eu a poucos. Porque estar é para facer o bruto nada máis.